A raíña Dona Leticia entregou esta mañá en Santiago as medallas de ouro da Cruz Vermella no Día Mundial da Cruz Vermella e da Media Luna Roja. No acto estivo acompañada do presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, e outras autoridades. A súa Majestade a Raíña Leticia presidiu na cidade de Santiago o acto do Día Mundial da Cruz Vermella e da Media Luna Roja, que sirve para pôr de manifesto a importancia do seu persoal e voluntarios que salvan vidas e asisten a comunidades vulnerables en todo o mundo. Tras a chegada da súa Majestade a Raíña ao Palacio de Congresos e Exposicións de Galicia en Santiago, iniciábase o acto coa proxección do vídeo Comprometidos co Medio Ambiente e coas Persoas, e outro que glosa os méritos das entidades e proxectos distinguidos coas medallas de ouro da Cruz Vermella. As medallas de ouro recaeron no programa Voz Natura de la Voz de Galicia, Fundación e Codes da Cruz Vermella de Etiopía, participantes españoles no proxecto Homeward Bound e a Fundación Biodiversidade. A súa Majestade pronunciou unhas breves palabras nas que destacou a gran labor que realiza a Cruz Vermella. Buenos días a todos, gracias por estar hoy aquí en esta acogedora ciudad de Santiago de Compostela para recordar que si hay un símbolo que en todo el mundo significa ayuda y alivio, esperanza y protección, ese es el símbolo de la cruz. Doña Leticia estivo acompañada pola ministra de Agricultura e Pesca, Alimentación e Medio Ambiente Isabel García Tejerina, o presidente da Xunta de Galicia Alberto Núñez Feijóo, o presidente do Parlamento de Galicia Miguel Ángel Santalices, o delegado do Goberno en Galicia Santiago Villanueva, o alcalde de Santiago Martiño Noriega e o presidente da Cruz Vermella Española Javier Senén, así como representantes institucionais, representantes e voluntarios da CRE, asistentes e convidados. O acto finalizou cunha actuación musical a cargo da Escola de Gaitas de Pontevedra.